máscara. Hai máis que carne e oso. Debaixo desta máscara, señora Muíña, hai persoas. Nais, pais, fillos e fillas. Hai amigos e moitas datas inocentes. Tamén hai enfermidade. Estas máscaras ocultan vocación, moitísimas horas de experiencia e formación, sorrisos, pero tamén momentos de estrés, nervios e vaguas. Estas máscaras tamén simbolizan opacidade, ou que é o mesmo, a falta de transparencia no sistema, que día tras día nos contrata fraudulentamente, cubrindo baixas con días soltos, vacacións de compañeros con acúmulos de tarefas, non dando as baixas cando estas surxen, senón cando interesa, modificando carteleiras segundo necesidades do servizo ou día a día. Xa estamos fartos. Pero isto non significa nada para unha administración para que continuamos a ser un colectivo invisible. Hoxe, 11 de outubro, concentrámonos, unidos, sendo un, exixindo transparencia administrativa. Non teña medo, señora Muíña. Exiximos a publicación dos datos reais sobre a totalidade dos profesionais dos ERGAS. Non teña medo, señora Muíña. A publicación e actualización automática das necesidades de cobertura e as súas condicións. Non teñen medo, señora Muíña. Exiximos a implantación dun sistema de notificacións das adxudicacións efectuadas, pois estamos fartos de tanto erro na contratación. Non teñen medo, señora Muíña. Déixense de enmascarar a realidade. A nós xa non nos enganan. E miren pola sanidade que é de todos. Non teña medo, señora Muíña. Transparencia!